Saúdos, benvidos. Hoxe séntase nesta mesa conmigo un deses nomes que fan historia, historia da fotografía en Ourense. Santi Barreiros, benvido. Hola, José, bos días. Temoste sentado hoxe aquí porque ves de inaugurar unha exposición na que nada máis, nada menos que faz un resumen de moitísimos anos de traballo, 50 anos de traballo, resumido en casi un centenar de fotografías. Foi complexo. Bastante complexo, porque, claro, os 50 anos son moitos anos, metes arquivo, almacenas, e logo tens que encontrar. Encontrarlo xa é difícil, porque tens que estar coa lupa, na mesa de luz, un a un, por se escapa algo, e despois facer unha, digamos, nos falamos de preselección, e a veces son 3 preseleccións, preselección 3, 2, 1 e selección. Entón, eso levoume bastantes meses, pero bueno, estou moi contento porque hai moitos retratos de xente de Ourense, algún non están xa, pero creo que é un pequeno homenaxe á cidade desde o meu corazón. Nese percorrido polos 101 retratos que hai nesa sala do Centro Cultural Marcos Valcárcel, imos coñecendo personaxes e imos conocendo tamén lugares diferentes, porque hai máis que fotos de estudio, non? Sí, hai fotos de estudio feitas casi todas sin encargo comercial, digamos. Algúnas son de encargo comercial que despois quedaron a min, gustaronme moito, pero non poderían valer a nivel comercial para entregar. Sabes o que quero dicir? O sea, o mellor ollos cerrados ou pechados ou un xesto que... Sí, que o fotógrafo ve algo... Efectivamente, a min dame un carácter dese rapaz ou desa persona, pero non lle pode, ao mellor non lle vale a él. Entón, esas funas apartando, e seleccioneinas agora, preseleccioneinas agora. Pero tamén hai pois de encontros de amigos, o mellor no estudio, pero sin a idea de facer fotos de estudio. Isto non é unha monográfica de dicir, vou facer unha exposición sobre estudios. Isto foi porque había amigos que me dicían, bueno, fixeches moitas exposicións, pero nunca fixeches nada de retratos, tes algúns retratos chulos, interesantes, e dixen, bueno, pois, ao final, quedoume na cabeza, sabes? O sea, e dixen, bueno, pois voulle facer caso aos amigos tamén, porque, ademais, xa con esta idade, pois, podeme tal. Pero hai nas de calle tamén, digamos, estudio de calle, que é complicado, porque tes que estar moi receptivo na calle a situacións que se producen. A calle, xo dixen unha vez, é o estudio máis grande, máis bonito que podes ter, para min. É onde mellor te sintes traballando. Claro, porque non hai un cara a cara, como no estudio, que é complicado, entón as situacións que se producen a nivel social, a nivel de integración de todo, está na calle, hai escenas maravillosas, miradas maravillosas, pero claro, é complicado collelas, porque a calle tamén... Hai que facer clic no momento preciso. Efectivamente, hai que estar moi receptivo na calle a xente. A min tamén me gusta moito a arquitectura, por lo tanto, a veces estou mirando edificios e perdónme abaixo ou ao revés, pero hai cidades, por exemplo, maravillosas para retrato. Venme, por exemplo, a cabeza de Estambul, Vietnam, que hai algunha de Vietnam, que é unha maravilla, porque a xente te mira e te sonríe, sabes? Ou che dice que non, como teño un aí. Claro, dices tú, está moi ben, para que me vou dedicar á arquitectura? Xa me dedicarei á arquitectura. Vou á calle porque esta xente está moi viva, está ofrecendo. Tamén ten que ver, no caso de Vietnam, ten que ver que hai moita xente xoven. O sea, é moi dinámica. No estudio, se tuveras que sacar algo positivo das imaxes de estudio, que son máis complexas. Moi complexas. A min o estudio pareceme o máis difícil, porque non se trata de que tú teñas o control da luz e da cámara e a técnica que teñas, os anos que leves, porque estás actuando, e hai unha intimidade entre o fotógrafo e o fotografiado, teñen unha intimidade aí. Non é unha foto de moda onde este un peluqueiro, un estilista, un axudante que poden haber con unha modelo 10 ou 12 personas, non. Os meus retratos son de un a un.
Entón, eu tamén estou un pouco nervoso, sabes, ainda que controle, porque non sei o que me vai dar. Ten que establecerse aí certa conexión. Efectivamente, hai que buscar, de alguna forma, unha certa empatía coa personaxe, pero che poden non responder especialmente. Tú debelo saber por entrevistas, o sea, tú tiras, pero a mellor non dá. Sí, o que tes pois por o enfrente. carácter da persona, non é que non funcione, pois por o carácter máis reservado, máis tal, date conta que tú lle pos a unha persona no estudio 2 focos ou 3 focos, falla así, se o manda a sonreír, eso é o peor, non nos mando a sonreír, é rarísimo, tes que darlle unha frase donde o obligues a sonreír ou a rir. Entón sí que pode funcionar. Generalmente, claro, funciona ao cabo de un cuarto de hora, 20 minutos. As sesións de retrato son moi largas, moi longas. Me refiro que poden durar 2 horas e pico, que parece moito, pero o primeiro cuarto de hora, 20 minutos é dificilísimo, ou conoces moito a persona, ou é unha persona que fotogénicamente o que a cámara cho dá. En 5 minutos, por exemplo, a ver, por falar de iconos, Marilyn Monroe, Marlon Brando. A Marilyn Monroe salía igual. Séntese e xa está. Efectivamente, cun albornoz, despeinada, todo eso, pois faz as fotos e salen, pero claro, non é o caso. Santi, nestes 50 anos cambiaron moitísimo as cousas, sobre todo no mundo da imaxe, non? Moito. Para bucear, tiveches que bucear en diferentes soportes xa. Claro. Con que te quedas? Analóxico, digital? Cantas cámaras tes? Bueno, cámaras non teño moitas, Bueno, teño algunhas porque empecé a coleccionar e algunha xente que me regalou, que non sabía que facer con ela e tal. Teño 14 ou 15, pero digamos... Que uses? Que use 3, 2 ou 3, non máis. Porque nunca me interesou moito ir á última tal, empuxoume a necesidade comercial para traballar, para dar calidade, pero primeiro non podía a nivel económico, pero tampouco son dos de vou comprar isto porque é o último, sabes, non teño ese tipo de excitación. Se me funciona moi ben, tiño unha cámara de fai 15 anos que realmente é bella xa para como se move a tecnoloxía, pero vaime ben. Ahora, claro, ahora son un fotógrafo aficionado. Entón... Aquela é unha compañeira de vida e faz fotos co teléfono móvil? Non, casi ninguna. Non teño casi nada. Ademais, pásame cousas curiosas porque a xente, cando ando por aí na calle, por exemplo, pois veme ao mellor co teleobxectivo, cunha máquina boa, que máis ou menos se identifican, e claro, queren facer unha foto, pum, van a buscarme. E eu, ao principio, movíanseme todas, porque como non pesa o móvil, e eu estou sempre con un material bastante pesado, daba o dedo para baixo, e claro, movía un pouco a foto. E claro, cando tiña, por exemplo, cando viña a Begoña, a miña compañeira, pois dicía, as fainas millorela, e eles dicían, que borde, non queren facernos unha foto, sabes? Pero facías en millorela. Entón, agora sí que se aprendín, e onte nunha inauguración tuven que facer, porque me dixeron, non, como non la vas a poder hacer? Tuven que facer algunha, e agora aprendín a non mover. Bueno, encuadrar así, claro, sei non facer. E se falamos do uso da inteligencia artificial nas imaxes? Bueno, eu son anti de entrada. Non digo que non haya cousas moi boas de aplicación da inteligencia, pero de momento non a quero. De feito, cando estou editando, fago a antigua, ou sea, como tal, e de entrada, de vez en cando, entrame un cuadro e dice, vigila los magentas, que non sei que, non sei cuánto leo. E falo co ordenador e digo, que non quero, que deixeme a miña idea, xa farei cando queira ou cando me convenzas, sabes? O sea, porque... Pensas que vai perdendo humanidade, engancharse o digital, as IAs, que a fotografía vai perdendo ese trasfondo humano que che fai permitir conectar coa persoa que ves fotografiada? Sí, evidentemente hai unha perda digamos de relación humana directa e incluso casi un pouco indirecta, porque evidentemente estamos nun mundo que é virtual xa moito, cheo de imágenes e de fakes e de cousas así. Entón, claro, o aislamento prodúcese
pedagóxicamente no colexio o mismo. Xa dicen os profesores e os expertos, dicen, bueno, o neno perde un 5, un 7% de capacidade de reflexión, de comunicación co... Claro, na fotografía tamén pasa o mismo. Que conste que a inteligencia artificial, se tú queres facer un bo retrato, sabes utilizar ben, que non te coma a ti, que utilices como ferramenta, está ben. Eu négome, pero eso non significa que non sea bo. Eu non a quero de momento, además tamén son maior. Ao mellor estou che dicindo isto porque ao mellor con 40 anos igual che dicía que me encanta, sabes? O sea, non é o caso. Que reflexión faz da evolución do teu traballo nestes 50 anos que podemos, se imos ao Centro Cultural Marcos Valcárcel, podemos analizar nós mesmos esa evolución? Sí, bueno, fíxena precisamente para ver se é evolución ou involución, porque tampouco nunca se sabe, xa mo dirán. O sea, porque me poden dicir, gustan máis os retratos de antes ou os de agora, ou todo. Eu a fixen por décadas, para non confundir, digamos, a lectura, que despois a xente que a vexa como que, sabes, en orden. Eu collín e puxen 75-84, 85-90 e pico, o sea que cada 10 nas paredes intentei asocialas así, por décadas. Entón, a lectura se faz desde o principio, desde o ano 75, e vas a lectura hasta o 2025, sí que podes intuir rapidamente se hai evolución ou involución. Eu non estou claro que haya evolucionado tanto, sabes? Porque hai unhos retratos do 75 que me gustan moitísimo, e unhos do 80 e pico. Bueno, do 2025 teño un par deles, pero non estou seguro de mí mismo tampouco, xa mo dirán. Tiveches que seleccionar 2 fotografías por ano. Mais ou menos, sí. É moi complexo eso. Non, ao final salen máis, pero quero dicir que dixe, non podo meter 300 fotos, que tampouco son nin tan famoso nin quero. E ademais é un traballo tremendo, pero non sabía, se dixen, como a parede de arriba do Simeón é tan forte, son 49 metros, pum, e despois queda. Entón, eso asusta un pouquiño, porque non teño formatos xigantescos de 2 metros. Entón, claro, dixen, pois teño que andar por 90 retratos ou 100, ou, sabes? Entón, fun alternando, unha vez había 93, ao final quedan 101, que son como 2 retratos ao ano, prácticamente. Alguén que nos estea vendo agora, vamos a falar para eses rapaces e rapazas que agora mesmo andan con móvil na man todo o rato, facendo fotos a diestro e siniestro. Un consello que lles daría se de verdade levan dentro... Bueno, a min eu non son anti-tecnoloxía de móvil de tal, porque sempre que estén facendo fotografía a min encántame, porque antes éramos 10 ou 20 e agora son 200 millóns, a min eso non me importa. O que sí me preocupa é que o fagan con tanta inmediatez, sin pensar un pouquiño nos fondos, nos encuadres e todo eso, pero claro, a cantidade despois tradúcese en calidade porque vai quedando xente e iso engancha. O sea, claro, se tú fas un retrato e no fondo hai un basureiro, un poste de luz que che corta na cabeza por detrás, pois eu se conozco a alguén de 20 anos ou de 19 anos, dígolle eso. Fixen un curso de fotografía fai pouco, de tal, e eso é bastante importante. Imagínate que tes un can moi bonito e pégache un salto por o aire e tú cóllelo. Pero o fondo é tremendo. Terrible. Horroroso. Bueno, pois aí está a inteligencia artificial, bórralo. Que por eso funciona a aplicación esa moi ben. Pero se o cuidas tú, eso, de entrada, pois tes a base xa. Ten doble mérito. Efectivamente. Santi, un placer sentarme contigo. Recomendamos a visita a esa exposición que ademais vai estar ata o mes de abril, penso. Sí, hasta o 5 de abril, o sea, ao final de Semana Santa. Sí, hai tempo. Pois será un percorrido pola historia da cidade de Ourense tamén. Sí, porque hai, bueno, aí, a ver, o 70% é xente de Ourense. O 75, claro, é normal, eu estou en Ourense, vivo en Ourense, son de Ourense, ademais é xente conocida miña, algunha non tan conocida, algúns desconocidos, pero tamén de moita xente que pode ir, seguro que conoce, algúns porque son personaxes de Ourense, algúns xa un poquinho famosiños incluso.
Un placer. Igualmente. A todos vostedes xa o saben, visiten a exposición no Centro Cultural Marcos Valcárcel. Moitísimas grazas por estar aí un día máis.